Hoxe máis que nunca é necesario combatermos cada recorte social, pois é un recorte ás nosas vidas. Son os gobernos que recortan en dereitos e liberdades nacionais, lingüísticas, sindicais, laborais, de prestación e amparo social, de expresión e manifestación. Específicamente, aquelas relativas á saúde sexual e reproductiva das mulleres, que queren dar un paso atrás de máis de 30 anos coa modificación da lei do aborto, que pretenden negarnos o dereito a decidir sobre os nosos propios corpos e as nosas propias vidas. Violencia! Rebelión! Uns gobernos que permiten a continuidade do femicidio e os crimes de odio heteropatriarcais. Gobernos que suprimen os organismos encargados da igualdade, que subvencionan a segregación por sexo no ensino, devolvéndonos a tempos pretéritos. Consenten e practican o fomento dos valores e modelos de comportamento reaccionaros e cánones de beleza enfermiza. Exiximos medidas concretas e recursos públicos en todos os ámbitos para erradicar a violencia machista. Paralización dos desafiuzamentos, fomento do lugar social, emprego de calidade e salarios dignos para todas as persoas, con igualdade salarial entre mulleres e homes, eliminación da temporalidade, a precariedade dos traballos feminizados e a sobreexplotación das mulleres. Equiparazón dos direitos laborais das empregadas do fogar. 400.000 continúan sen dispor de seguro social, das traballadoras do sexo e das traballadoras migrantes. Exiximos a aplicación da lei de titularidade compartida nas nosas explotacións agrarias. Unha política laboral, agraria, alimentar, fiscal e social en función das necesidades da cidadanía e ao servizo dunha redistribución máis xusta dos recursos, que estabeleza medidas de acción positiva para poñer fin á discriminación das mulleres e que ponga freo á emigración da mocidade galega. Servicios sociais públicos, universais e de calidade que dean cobertura ás necesidades de coidade de familiares e persoas a cargo. Exiximos respeito aos nosos sexuais e reproductivos, ao control dos nosos corpos e a decidir libremente sobre a nosa maternidade.